Investigan en Boiro as causas da morte dun home de 51 anos que apareceu esta mañá tirado nunha beirarrúa da Avenida Barraña. Todo apunta a que puido sufrir unha indisposición antes de caer ao chan. Os feitos ocorreron a primeira hora deste xoves na Avenida de Barraña, na zona próxima á rotonda da Áncora en dirección a Cabo da Cruz. Foi un particular quen alertou ao 112 tras atopar a un home tirado na beirarrúa. Ata o lugar desprazouse un operativo integrado pola Garda Civil, Policía Local, Protección Civil e unha ambulancia do 061. Á chegada dos servizos de emerxencia, os efectivos comprobaron que o home xa falecera. A vítima, un veciño de Cabo de Cruz de 51 anos, presentaba un forte golpe na cabeza e había abundante sangue na zona. As primeiras hipóteses apuntan a que o home puido sufrir un infarto ou un ictus mentres camiñaba, o que provocaría a caída e o posterior golpe contra o chan. Minutos antes fora visto andando dende Cabo de Cruz en dirección ao centro de Boiro.